Ola, benvidos a un novo vídeo de Nos Baixo Ti. Eu son Eira e antes de nada quería darvos as gracias por todo o apoio que lle estades dando ao último vídeo. Estou moi contenta de que vos este gustando tanto. Deixo volo por aquí por si non o vistes. Como vistes no título, o vídeo de hoxe vai tratar sobre series. Eu son unha adicta ás series, gustame moito. De feito, xa teño un vídeo na canle falando de series que falaba de todas as que me viras dese momento, que tamén me deixo por aquí, por si queredes ver máis series, porque como vistes no título, hoxe só vos vou a falar de 5. Son 5 series que en xeral son bastante curtas, son series que a mí me gustaron moito e sobre todo intentei coller algunhas que non foran as típicas ou as máis famosas. Creo que esas xa as podes coñecer e entonces será para darvos outras opcións. E bueno, como estamos pois nestas situacións nas que ao mellor xa acabachedes co catálogo de Netflix, pois creo que pode ser unha boa opción que vos recomende cousas novas. Polo menos aquí este día bastante chuvioso, así con nubes, tal, e a min estos días sempre me apetece sofá. Bueno, apetéceme ver series casi todos os días, pero digamos que estos días como que me apetece moitísimo máis. Así que bueno, sin máis preámbulos, imos xa comezar co vídeo. A primeira serie que vos vou falar quizás sexa unha das miñas favoritas, e máis que serie unha miniserie, xa que solo conta con 4 capítulos, e aparte é tipo documental, ou máis que documental, é basada en feitos reais. Esta serie en España puxeron o nome de Así nos ven, pero o seu nome original é When They See Us. Narranos a historia de 4 rapaces negros que viven en Nova York e que casualmente estaban pasando por Central Park ao mesmo tempo que ocorreu un crime. Así que cando chegou a policía a mirar o crimen, topáronnos xogando por aí e foron os primeiros que pillaron e os incriminaron. É unha historia bastante dura porque en ningún momento se cree que sexan inocentes, inda que os policías nun principio poden creer, o único que lles interesa é desfacerse dese crime, xa toparon uns culpables que lles sirven, así que van a intentar incriminalos coste o que coste. Obríganos a declarar, dándolles palizas, meténdolles medo. Bueno, é unha historia, verdade, bastante forte, porque o problema non é que pase esa historia, tú podes vela e quedarte tan pancho, pero saber que son historias que neste caso é real, pero que aparte deste caso pasa día a día en moitísimos países. Pasa incluso no noso país, a xustiza en moitos casos é injusta, incrimina a xente que non ten culpa de nada, e en cambio pois xa sabemos que a xente que ten culpas, que temos as probas na man, non as inculpan, non? Bueno, é un pouco o debate de sempre. Velo reflexado desta maneira a min deume moito que pensar. Móstranos toda a historia dos rapaces, como viven eles e como está vivindo a sociedade nese momento, porque hai manifestacións, etc, non? Que a sociedade tamén reacciona ao darse este caso público, etc. É unha serie que xa vos digo que vos recomendo, aparte eso son 4 capítulos, é como se vieras unha película extendida, así que se non a vistes aínda, recomendo vela moito. A segunda serie tamén unha miniserie que se chama Bodyguard, Gardacostas. Sei que gardacostas soa rarísimo porque a mí me soa rarísimo. Busquei no na RAG e na RAG está recollido, pero tamén recomenda escolta, así que vou decir escolta porque gardacostas soame moi raro, pero bueno. Neste caso unha serie británica e narranos a historia de David Budd, que é un veterano de guerra con bastantes traumas que de repente contratan para ser a escolta dunha ministra do goberno dese momento que é moi importante e que está tendo moitas críticas porque está tomando bastantes reformas revolucionarias que estaban en contra dos propios principios do protagonista. Aparte, bueno, esta é como a trama principal na que se van desenvolvendo cousas, pero eu creo que esta é unha serie que non te deixa indiferente e sobre todo que te está sorprendendo todo o rato, porque nada máis empezar estás ca tensión aquí, porque ten moito que ver todo o que a serie cos terroristas, con atentados terroristas, etc. E comeza con un que a min polo menos mantuvo en tensión todo o rato, mantenche en adrenalina, alerta. O actor principal é Richard Madden, que o mellor coñecedes, bueno, eu polo menos coñecía o por facer o papel de Robb Stark en Xogo de Tronos. A verdade é que me parece que actúa moi ben, e de feito esta serie levou varios premios, ou polo menos estivo nominada tanto a guión como a mellor actor, etc. E bueno, eso nos vai narrando toda a historia e como se desenvolve a historia del coa ministra, e mentras todos estes episodios é así un pouco de acción, así. Ten tan só 6 capítulos, é unha historia redonda, quere dicir, non van facer segunda tempada que eu saiba nin nada, a historia remata aí, así que eso, se vos apetece unha serie curta con un pouco de acción ou algo así, a verdade é que vos recomendo que lle dedes unha oportunidade porque está moi ben. Pasamos ca seguinte serie, que esta eu creo que é a que máis podedes coñecer de todas as que vou mencionar, que é a de Dark, que é unha serie alemana. Digo que seguro que a coñecedes porque se fixo bastante famosa. De feito, é a máis longa de todas. Creo que actualmente conta con 3 tempadas e vai a sair a cuarta, creo. E non sei se a última, creo que sí, pero bueno, non me fagades moito caso. Moita xente a compara con Stranger Things porque podemos decir que a trama comeza co mesmo, non? De repente é o típico aldea que se nos presenta como que nunca pasa nada nesta aldea. Isto comeza con un rapaz tamén que de repente desaparece, pero bueno, no caso de Stranger Things desaparece, podemos decir, a un plano paralelo que se chama Upside Down, e aquí, en cambio, transcurre entre varios planos temporais que se conectan pois a través dun pasadizo a través do tempo, por decirlo de unha maneira, un pasadizo, sí, bueno, un portal a través do tempo.
Pero bueno, é que é unha serie que, en serio, se non a vistes, tedes que vela, porque é unha pasada, quere dicir, en ningún momento te esperas nada o que vai pasar. E o máis gracioso é que cando tú crees que vas controlando toda a situación e dices, vale, por fin estou entendendo de que vai a serie, non. É que non vos quero desvelar nada, pero de verdade que tedes que dar unha oportunidade se non a vistes porque está super ben. De feito, esta serie ten bastantes boas críticas e hai xente hasta que dice que é mellor que Stranger Things. Así que se vos gustou o rollo Stranger Things ou así, eso, que a vexades porque seguro que vos gusta. Pasamos coa cuarta serie da que vos vou falar, que é Altered Carbon. É unha serie tamén estadounidense. Esta sí que conta con 2 tempadas, pero tamén é bastante curtiña. Os episodios son d'1 hora, pero creo que non chega aos 10. E a verdade é que é unha historia moi curiosa. Primeiro, estamos nun mundo futurista, creo que é alrededor do século 25 ou algo así, donde os humanos, pois, a parte de na Terra, estamos en moitos máis planetas diferentes. Os humanos o que facemos é que superamos a barreira da mortalidade e a limitación dos nosos corpos, porque toda a nosa alma, todo o que somos de verdade, se transmita a través dunhas fichas, creo que lle chaman, que se colocan como no pescozo, que é como se fora o teu disco duro. Entón, unha vez que o teu corpo, que lle chaman fundas, está deteriorada, simplemente che pasan a outra. E aparte, aí tamén se ve como poder, porque a xente rica, aparte de ter 1000 fundas iguais a ela para manter como a mesma apariencia, fan como copias de seguridade, de modo que son prácticamente inmortais. A historia nos vemos a través dun personaxe que de repente desperta neste mundo, leva bastante tempo dormido porque esa é como as condenas, ¿no? Este personaxe tamén nos sirve para nos descubrir o mundo ao que estamos rodeados, porque inda que el sí que ten algo de idea do que está pasando, hai moitas cousas que pasaron novas, así que unha maneira tamén de que nos vayamos metendo nese mundo. Son moi futurista, moi... É que tampouco sei como describirvos a estética, pero a mí recórdame a típica rúa abarrotada de Xapón ou de algún país asiático con moitísimas luces, neóns, moitísima xente, ese tipo de estética. A mí a verdade é que é unha serie que me gustou moito porque me parece moi curiosa. Tamén é de acción porque, bueno, hai como un asesinato e ten que descubrir quen é e tal, pero, bueno, pareceume moi guai o contexto todo de que está feito. E xa me vin a segunda tempada e a verdade é que tamén me gustou bastante, así que eso, que vos la recomendo se vos mola ese rollo futurista e cousas así. E agora imos ca última serie que a verdade é que me sorprendeu bastante. É unha serie que se chama Osmosis e neste caso é francesa. Digo que me sorprendeu porque esperábame nun principio unha cousa e ao final acabou sendo outra. Claramente non vos vou a decir o que acabou sendo porque senón vos lo desvelo, pero sí que vos vou a decir un pouco como vai a trama principal. Ao principio pode recordar un pouco a serie Black Mirror, que seguro que a coñecedes, pero bueno, por si non, esta serie que ten Netflix, que son episodios que son totalmente diferentes, independentes, e que narra como a tecnoloxía pode chegar como a apropiarse a nosa vida ou nos narra diferentes escenarios nos que a tecnoloxía influe e como nos influe na sociedade de hoxe en día, e é como que fai bastante reflexionar, ¿no? Bueno, non sei se a definir moi ben, pero bueno, máis ou menos. Entón, que ten de similitude? Bueno, Osmosis presenta un futuro relativamente cercano no que todo está cheo de apps de citas e xa non hai como tanto esas relacións duradeiras donde atopas como a tua alma xemela, se botan en falta relacións reais. De feito, hai moitas apps de citas que traballan como con realidade virtual donde tú nin sequera estableces contacto con esa persoa, ¿no? É un novo proxecto que vai sair donde a través de unha pastilla que tú te tomas que afecta as neuronas ou te instala non sei que e acabas tendo como un sistema que vai axudar a atopar a tua alma xemela. Unha cousa tamén interesante da serie que se fai bastante amena de ver, primeiro, son 8 capítulos e segundo, non é unha única historia, senón que nos fala tanto dos dous irmáns que levan a cabo este proxecto e despois tamén de todos os personaxes que están de probas no proxecto. Entón, son moitas historias paralelas que se van intercalando de maneira que ao final a serie se fai bastante amena de ver. O que me gustou moito desta serie é que o que nun principio pode parecer simplemente unha idea moi base, despois sí que profundiza bastante en algúns temas que creo que son interesantes e aparte ten algún xiro e algunha cousa interesante, así que, bueno, é unha serie eso, curtiña, así que se non a vistes, pois recomendo la que a vexades. Hasta aquí un pouco foi este vídeo, non sei se vos gustou, se vos gusta que fale de series, a mí a verdade é que me gusta bastante, así que vos invito tamén a que me deixedes nos comentarios se vistes algunha destas series ou se me queredes recomendar algunha que pensedes que me poida gustar. Así que nada, deixos por aquí as miñas redes sociais, que son Nubes baixo ti tanto para Twitter como para Instagram, deixos por aquí esta variña para que vos suscribades e deixos por aquí o noso último vídeo por se non o vistes. Un beso enorme, sabor a nube.